Hola, hola, bo día. Bo día a todos e a todas. Eu son Iria Castro, son a deputada de Cultura daqui da Vicepresidencia da Deputación de Lugo e quero vos dar a benvida aos estudantes, o estudantado da Muralla Romana, do IES Lucus Augusti, do Xoán Montes e de Fingoi. É un gusto tervos a todos e a todas aquí. Hoxe colaboramos de novo con IEGA Ciencia, da man do profesor Manuel Díaz Regueiro, que temos aquí á miña dereita, e tamén co doutor Cibrán Santamarina Ríos, que teño aquí á miña esquerda, director do Departamento de Física de Partículas do Instituto Galego de Física de Altas Enerxías da Universidade de Santiago de Compostela. Esta colaboración vímola facendo nos últimos anos e con ela queremos celebrar máis dun século dende os primeiros avances que deron lugar á mecánica cuántica, unha teoría que cambiou radicalmente a nosa vida e a nosa comprensión do universo e que deu lugar a tecnoloxías que hoxe forman parte da nosa vida, dende comunicacións seguras ata ordenadores de última xeración. Aínda que podemos pensar que a cuántica é difícil ou exclusiva para investigadores, a verdade é que as súas ideas fundamentais poden introducirse en idades moito máis anteriores como as vosas, con xente tan nova como a vos. E así queremos fomentar un pouco a curiosidade e a capacidade de que nos fagamos, vos e nós tamén, preguntas de como funciona isto, como chegamos a isto. O doutor Santamarina vai nos compartir o fascinante mundo das partículas máis pequenas, a información cuántica e os principios que rexen a materia e a enerxía no nivel máis fundamental. Eu creo que é unha oportunidade única para descubrir conceptos que aparentemente son abstractos e como poden ter aplicacións reais e transformar o noso mundo. Benvidos e benvidas, voulle pasar a palabra ao profesor Manuel Regueiro e despois xa vos deixaremos con Cibrán. Moitas grazas. Bos días a todos. Hai un escritor de ciencia ficción que se chama Arthur Clarke que dixo 3 leyes ou algo así. O coñeceredes pola película, supoño que algúns o bichedes, a película de 2001 Odisea no espacio. Bueno, nas 3 leyes de Arthur Clarke, a terceira di en calquera civilización avanzada a súa tecnoloxía é indistinguible da maxia. Ben, eu penso que si el se refería precisamente ao que estaba a ocurrir en ese momento coa física cuántica. Non hai outra tecnoloxía que teña unha repercusión tan gigantesca en toda a historia da humanidade, é dicir, os cambios que se produciron acelerados e de todo tipo. Entón, que tipo de cambios? Pois os ordenadores non serían entendibles sin a física cuántica, porque os ordenadores teñen transistores, as transistores utilizan o efecto túnel. O efecto túnel é un efecto cuántico. E miles é dicir, toda electrónica, os televisores, calquer tipo de tecnoloxía que é un pouco máxica, e a eso me refiro, veñen de conseguir utilizar a física cuántica. É dicir, que é unha física digamos, non clásica, unha física algo extraña, unha física que sorprende, como nos vai a contar o ponente, pero é unha física fundamental. E non só no pasado, é dicir, se chegamos hasta aquí, sino no futuro. Como dicía Iria, pois, por exemplo, computadores cuánticos. Están nacendo, todavía non son... Ainda vos queda campo, se queredes traballar en ese campo, ainda queda, pero criptografía, digamos, sensores ultraprecisos. Hai centos de tecnoloxías que se poden conseguir utilizando a física cuántica, pero, ademais, é que o que ten a historia dos inventos e das producións científicas é que o máis importante son os efectos inesperados. É dicir, un efecto inesperado da física cuántica é internet, por exemplo. É dicir, tampouco se entende
que chegáramos a internet sin... E como eso van a salir outros moitos efectos, é dicir, maneiras de medir, visionar o corpo humano distintos, máis precisos, etc. Ben, con eso resumo que dicindo que ademais dentro da física cuántica un apartado que levo lendo bastante en este mes e está relacionado coas cousas que fago de impresión 3D é a simetría. É dicir, parece que non, pero a simetría está no centro de toda a física cuántica. Dunha maneira tamén extraña, rara, pero sin ela non se entende. Moitos dos descubrimentos da física cuántica teñen que ver incluso hai xente como o Premio Nobel Penrose que relaciona a física cuántica coa conciencia. É dicir, son lugares inesperados. Porque temos nun libro que se titula Novamente do Emperador, conta que temos microtúbulos no cerebro que poden ter efectos cuánticos. Non está comprobado, pero quero decir que a ampliación de todos os elementos que representa a física cuántica é gigantesco. Por eso, este ano se celebra o 125 aniversario da física cuántica e aquí o celebramos con o Dr. Cibrán. Do que vamos a falar ahora e decir que licenciouse en Física pola Universidade de Santiago de Compostela en 95, fixo o seu doutoramento no experimento Dirac do CERN. Hai toda unha cantidad de xente que traballou, galega que traballou no CERN, é dicir, na medición do tempo de vida do piónum e defendeu a tesis en 2001. Traballou en postdoctoral na Universidade de Basilea, Suiza, tamén en Dirac, e publicou no ano 2005 a primeira medida do tempo de vida do piónum. Estuvo de Research Fellow do CERN, onde se concentrou na selección dos electróns e fotóns de alto momento transverso no experimento Atlas. Posteriormente, en xuño de 2006, mudouse a Montreal, contratado por la McGill University tamén en Atlas. Ben, en xaneiro de 2011 voltou ao USC, onde tivo unha praza de profesor, contratado doutor en 2011 e de profesor titular en 2021. Na actualidade traballa no experimento LHCb do CERN en entender a violación de simetría. Xa vedes que o que decía antes é importante a simetría de carga-paridade na desintegración de partículas que conteñen un quark B e algunhas das propiedades dos núcleos. É director, como vedes aí, do Departamento de Física de Partículas da USC desde outubro de 2022. Tamén foi coordinador do programa de doutoramento de Física Nuclear e de Partículas en 2021 e 2022. E nada máis, simplemente pasamos a palabra y nos retiramos. Gracias. Bueno, graciñas. A ver, como sabe, porque preparei a charla para hoxe, é unha charla que basicamente introduce a física... Nada. É unha charla que introduce a física cuántica a través da física atómica, porque a física cuántica inventouse para intentar explicar os espectros atómicos. Entón, basicamente voume remontar a finais do século XIX e aí a física xa viña de ter moitísimo éxito. Este señor daqui, que se chama Maxwell, unificou a electricidade e o magnetismo grazas a estas 4 ecuacións que se coñecían todas separadamente. El só modificou unha delas, que esta daqui, que é a lei de Ampère, meteulle este término adicional, e resulta que atopou que esas 4 ecuacións conxugaban entre sí, e el mesmo foi capaz de xuntar dúas delas, estas dúas de aquí, e conseguir unha ecuación de onda para
que explicaba ou que obtiña que a luz era unha manifestación do campo electromagnético. Así que non só uniu a electricidade e o magnetismo nunha única cousa, senón que, ademais, foi capaz de descubrir que algo tan habitual como é a luz que nos está rodeando agora, era simplemente campo electromagnético propagándose no baleiro. E que dúas constantes que se coñecían, que eran a permitividade dieléctrica do baleiro e a permeabilidade dieléctrica magnética do baleiro, multiplicadas por sí, nos daban a velocidade da luz ao cadrado. Eso foi un cambio tremendo, que xa se viña un pouco entrevendo, porque xa durante todo o século XIX atoparon que a luz facía manifestacións que fan só as ondas. Por exemplo, vedes que as sombras, cando observamos sombras, non teñen bordes moi definidos. Ese é un fenómeno que se chama difracción e que é característico das ondas. O que pasa é que a física do século XIX estaba moi influenciada por un señor que seguro que vos dá moito matraca en clase con el, que é Sir Isaac Newton, e el, ao final da súa vida, escribiu un tratado que se chama Óptica, onde dicía que a óptica, que a luz, estaba carrexada por partículas. Entón, a idea de que a luz era unha onda non gustaba moito. Imos ver que pasou con esas dúas ideas, que a luz era unha onda ou que a luz era unha partícula durante os principios do século XX. Ademais de Maxwell, a finais do século XIX, este señor e outros físicos fixeron que tamén avanzase moito a outro campo da física, que é a termodinámica ou a mecánica estatística. Grazas á termodinámica, por exemplo, empezaron a construirse cousas como altos fornos, máquinas de vapor, outro tipo de tecnoloxía que cambiaron naquel momento a sociedade, non? Porque unha das cousas que imos poder ver é que cando hai un avance científico, asociado con el, despois ven un avance tecnolóxico que modifica como son as sociedades. Entón, Boltzmann, que estaba aquí en Viena, unificou unha cousa que se chama a entropía, que ao mellor dichedes nas vosas clases de física e que non entendemos moi ben, e basicamente asociouna co número de estados que pode ter un sistema microscópico, que é este W de aquí, e a través de unha constante que se chama a constante de Boltzmann. Eu fixen esta foto con inteligencia artificial, xa me cacharon enseguida, Manuel encachoume enseguida, onde puxen que un destos asesores de inteligencia artificial, o que paga a Universidade de Santiago ou de Microsoft, me puxese a Boltzmann nas rúas de Viena, onde era profesor. Por certo, olvidouseme decir que Maxwell era profesor en Edimburgo. Imos ver tamén o papel que xogaron os distintos países no desenvolvemento da ciencia durante todo este final do século XIX e principio do século XX. Entón xa temos dous países en xogo, un é o Reino Unido, en Edimburgo, e outro é a Austria do século XIX, que formaba parte, como saberedes, dun imperio que era o Imperio Austrohúngaro, xunto con Hungría, Chequia, Serbia e outros países. Sabedes que eso despois cambiou ao acabar a Primeira Guerra Mundial. Vale, pouco despois, xusto cando empezaba o século XX, este señor daqui, que era profesor en Glasgow, foi a dar unha conferencia a Londres. Teño por aquí a chuleta porque eu fixen ciencias porque son moi malo de memoria, e entón resulta que así coas ecuacións son capaces de deducir todo o que quero facer. E entón, o que dixo Lord Kelvin en 1900 foi que a beleza e a claridade da teoría dinámica que afirma que todos os fenómenos do universo material están suxeitos ás leis da dinámica está actualmente ensobrecida por dúas nubes. A primeira nube é a natureza da radiación e o éter lumínico. Alguén daqui escoitou falar do éter lumínico? Bueno, daquela, como xa se entendía que a luz era unha onda, xa se viu a través das ecuacións de Maxwell que a luz era unha onda, non sabían a través de que medio se propagaba esa onda. Non eran capaces de concebir que unha onda fose quen de propagarse no baleiro. Agora, para nós, para os físicos de hoxe, que unha onda se propague no baleiro é o máis natural do mundo. Pero daquela necesitaban un medio elástico para que se propagase
a onda. Entón pensaban que o universo estaba permeado por unha cousa que se chamaba o éter lumínico. E a segunda, que é a que nos vai ocupar hoxe, é a distribución de enerxía segundo Maxwell-Boltzmann. Kelvin cría que eses problemas eran pequeniños, pero en realidade habíanos a porta a física moderna. E vou falar de un problema concreto que é o problema da radiación do corpo negro. E vai vos soar un pouco a chino, porque é un problema complexo, no que basicamente temos dúas cousas. Temos radiación electromagnética metida nunha cavidade e o que é importante tamén é a materia que rodea esa cavidade. Esas dúas cousas teñen que estar en equilibrio térmico. O equilibrio térmico é unha cousa un pouco complicada, pero basicamente o que quere dicir é que a temperatura do noso obxecto é constante. Bueno, pois xa desde o século XIX, os físicos experimentais da época sabían que este tipo de sistemas emitían radiación electromagnética dunha maneira moi concreta, moi concreta. Alguén coñece un corpo negro? Vou vos dar 4 exemplos de corpo negro que están na nosa vida cotiá. O Sol. O Sol non é nada negro. O que pasa é que a cantidade de emisión, a enerxía que emite o Sol é un fragmento tan pequeniño da enerxía total que ten o Sol que prácticamente se pode entender que a enerxía que está no Sol está en equilibrio ca materia do Sol porque se pode despreciar a enerxía que emite. Fixadevos a cantidade tremenda de enerxía que ten que haber no interior do Sol para que a enerxía emitida polo Sol sexa un fragmento despreciable da cantidade total que ten o Sol. Dadevos conta que o Sol é o que nos está proveendo de enerxía, prácticamente todas as fontes de enerxía que temos aquí hoxe son directa ou indirectamente da luz solar, non? Entón, o Sol emite como un corpo negro. A radiación e a materia están en equilibrio térmico dentro do Sol. Outro corpo negro pode ser un forno. Un forno pode ser de leña, pode ser eléctrico, tamén, por exemplo, unha resistencia eléctrica. De novo, a cantidade de radiación que emite un forno é despreciable coa cantidade que está dentro do forno. Fixadevos tamén que hai como unha especie de contradición. O corpo pode non ser negro. Por algunha razón chamábase corpo negro porque en principio entendíase que non emitía nada, pero no interior sí que pode ter unha certa cor. Hai unha idea tradicional que hasta a miña madriña usaba, que é roxar un forno. Oíchedes esa expresión? O mellor vos xa non, que sodes moi novos, que é basicamente cando a cor das paredes do forno se convirten nun alaranxado, que indica que a temperatura do forno é unha certa cantidade, en torno a 700 graus centígrados. Outra cousa que é un corpo negro é unha lámpada das que usamos. E veremos que despois que non é especialmente eficaz. E finalmente, o ser humano emite como un corpo negro. Estamos en equilibrio térmico a radiación electromagnética e a materia dos nosos corpos. O que pasa é que emitimos como un corpo negro a 37,5 graus centígrados, que é a nosa temperatura corporal. Vale, hai unha... Bueno, entón, simplemente para explicalo rápido, acabamos de ver que as ecuacións de Maxwell explican a radiación electromagnética e a radiación electromagnética maniféstase de moitas maneiras, dependendo da súa longitude de onda. Se a longitude de onda é moi longa, temos ondas de radio. Se a longitude de onda é máis pequena, microondas. Longitudes de onda xa un poquinho máis pequenas sería o infravermello, que é a calor, por exemplo. A luz visible serían longitudes de onda así máis pequenas que o infravermello. Bueno, este é posible que xa o souberades, non? Que distintas manifestacións do campo electromagnético corresponden a distintas longitudes de onda. Entón, canto máis longa é a longitude de onda, en principio menos enerxética é o campo ou a radiación. Cousas que teñen longitudes de onda moi pequeniñas son moi enerxéticas, transmiten moita enerxía. Tamén podemos explorar con cousas que teñen longitude de onda moi pequenas, escalas que corresponden xusto con esas enerxías, con esas longitudes de onda. Entón, por exemplo, os rayos gamma úsanse para matar células cancerosas, os rayos X para mirar a través dos nosos corpos.
A calor é unha manifestación do campo electromagnético do infravermello, ou a luz visible, que todos coñecemos, e no ultravioleta, pois, sabedes que tamén é moi enerxético e que pode perxudicar a pel. Vale, este sería o espectro dun corpo negro. O que pasa que o corpo negro, vou pinchar aquí, un espectro que nos dá é a probabilidade de que se emita unha certa frecuencia ou unha certa longitude de onda. Entonces, fixadevos que un corpo negro que estea como o Sol a 5.800 graus centígrados emite unha parte moi importante da súa enerxía onde está a luz visible, Tamén emite bastante no ultravioleta, por iso nos din que poñamos factor solar. E incluso en longitudes de onda bastante maiores. Perdón, ultravioleta sería aquí, longitudes de onda pequenos, e aquí sería no infravermello. Si queremos irnos a longitudes de onda, perdón, a temperaturas, vou pinchar aquí, ou teño que vir por aquí, onde está o meu rato? Aí. Que isto facía saltar aquí unha cousa que podedes e que recomendo aos vosos profes de física, que son os applets da Universidade de Colorado, que o que pasa é que non os probamos antes e teño que trasladalo, esperad un segundiño, a ver se son quen de movelo aquí, aí estamos. Entón, o applet é interactivo e permíteme cambiar a temperatura do meu corpo. Por exemplo, o meu corpo negro, perdín outra vez o rato, estamos fastidiosos, aí está. O meu corpo, se o baixo agora, por exemplo, a unha lámpada, as lámpadas de luz están emitindo a uns 3050 Kelvin, pareceme mogollón, pero bueno, porque serían case uns 3000 graus centígrados, os 273 Kelvin é o cero do graus Celsius, non? Fixadevos unha cousa que é bastante absurda das lámpadas incandescentes. Que podedes observar das lámpadas de luz? Fixadevos que o seu máximo de produción de enerxía está bastante lonxe da rexión da luz. Só un fragmento pequeniño da enerxía dunha lámpada incandescente se emite no visible, na luz. A gran maioría faino no infravermello. As luces antiguas, as que utilizaban resistencia, non as de LED, agora, basicamente eran fontes de calor, pero de moi pouca luz. Son unha maneira de ver. Imos baixar hasta temperaturas cercanas ás do corpo, que serían, por exemplo, uns 280 graus. Aquí está a temperatura da Terra. 350 Kelvin. Bueno, aquí temos que magnificar un pouco a escala no eixo Y, porque senón non se ve nada. E aí se ve que os corpos vivos emitimos... temos que ir aquí a menos. Aquí paseime. Emitimos completamente no infravermello, é dicir, non emitimos luz. Se non estaríamos iluminando por aquí, o sea, os seres humanos que estamos a 37 graus centígrados emitimos completamente no infravermello. Bueno, vedes que o espectro do corpo negro era algo que se coñecía moi ben experimentalmente a finais do século XIX e entón os físicos da época estaban obsesionados intentando explicar ese espectro. En particular, había un señor que se chamaba Max Planck, que ao mellor oichedes falar del, e que agora, teño que pinchar aquí de novo, jolín, a técnica nos va a matar. Aí. Este era o espectro do corpo negro, un exemplo, e a finais do século XX, incluso a principios do século XX, finais do XIX, xa a principios do XX, había dúas leis que intentaban explicar o espectro do corpo negro. Unha era a lei de Wien, que era unha lei empírica, non se basaba en nada, mas que aproximaba con un axuste o que era o espectro do corpo negro. E outra era a distribución de Rayleigh-Jean,
que foi contemporánea co que imos ver que é a lei de Planck. A distribución de Rayleigh-Jean basicamente utilizaba principios da física clásica, da mecánica de Newton, para intentar explicar o espectro do corpo negro. Pero fixadevos que facía unha cousa un pouco rara, que era que a longitudes de onda moi pequeniñas, no espectro, cando o espectro se pasaba ao ultravioleta, disparábase para arriba, íbase fora. Eso daba lugar a unha cousa que se chama catástrofe ultravioleta. Se a lei de Rayleigh-Jean fose verdadeira, a cantidad de enerxía que emitiría calquera corpo en equilibrio térmico, incluído nós mesmos, sería brutal. Así que estaríamos, basicamente, destrozándonos os uns aos outros. E máis, non se conservaría enerxía, sería unha cousa completamente non física. Así que a lei de Rayleigh-Jean non podía ser certa. A física clásica non podía explicar os fenómenos que nos dá o espectro do corpo negro. Este señor é Max Planck, que era un home que foi a estudiar física á Universidade de Múnich. El nacera en Kiel, era fillo de un profesor de Dereito. Kiel é un porto no Mar do Norte de Alemania. E cando chegou a Múnich, en 1875, un profesor díxolle: mira, Planck, non fagas física, a física xa está completa, non hai nada novo que descubrir. El acabou os seus estudos 4 anos despois e convertiuse en experto mundial en termodinámica e estuvo de profesor por varias universidades de Alemanha hasta acabar de catedrático en Berlín en 1895. Prácticamente ao chegar a Berlín, incluso xa un pouco antes, Planck puxose a estudar o espectro do corpo negro. Estivo ali como 6 anos estudando, desde 1894 hasta 1900. Na segunda metade de 1900, Planck, que está obsesionado co traballo, ocúrreselle unha idea un pouco absurda, que é a seguinte. Planck considera que o material do que está feito o corpo negro, a materia, non a enerxía que está aquí dentro, non a radiación electromagnética, sino a materia que rodea o corpo negro, que compón o corpo negro, os ladrillos do forno, por exemplo, ou os átomos que están no Sol, máis ben os núcleos, só poden intercambiar enerxía co campo electromagnético en unidades que son múltiplos enteiros de unha cantidade que el chamou H multiplicado pola frecuencia da radiación. Básicamente, como se a estrutura da enerxía da materia fose un conxunto de pisos. Hai o piso 0, o piso 1, o segundo andar, o terceiro andar. Entón, cando chega ao campo electromagnético, aquí fixen unha animación moi cutre, pois emítese unha partícula de luz. El non o tiña moi claro, pero bueno. Despois, se chega unha partícula de luz, pois unha partícula que está nun estado enerxético é capaz de promocionar e subir para arriba. Planck fixo isto como un acto desesperado. Decidiu que aquelo era a única maneira que se lle ocurría de intentar obter unha lei que describise ben o espectro do do corpo negro. E despois, a súa idea era facer que este H fose igual a 0. Bueno, pois Planck obtivo entón unha lei para o corpo negro, que é esta daqui. O que pasa é que H non lle podía valer 0. Esta fórmula daqui describe perfectamente o espectro do corpo negro. Foi formulada o 14 de decembro de 1900. Dentro duns días fará 125 anos. E era a primeira vez que aparecía unha constante, a constante H, que hoxe coñecemos como a constante de Planck, e que deu lugar á física cuántica. Básicamente, cando Planck viu aquelo, entendeuno como algún tipo de aparato matemático que non se podía desfacer e non se creía exactamente as consecuencias que podía ter, ou non era consciente das consecuencias que podía ter. Outra cousa que fixo Planck simultaneamente ao formular esta lei foi descubrir canto valía a constante de Boltzmann, porque na súa propia fórmula tamén aparecía a constante de Boltzmann. O propio Boltzmann non sabía canto valía a súa constante, que unía o número de estados microscópicos dun sistema coa entropía, que vimos un pouquiño antes. Eso, se queredes, despois preguntádesme por iso. Esta lei describe perfectamente
o espectro do corpo negro. E, bueno, nun exercicio un pouco ousado, eu fixenlle un poema ao corpo negro. Entón, non sei se estades preparados para que vos lea un dos poemas que lle fixen ao corpo negro e a ver se vos gusta. Tedes que pechar os ollos, xa que a tecnoloxía nos rompeu un pouco o karma agora, entre que teño que cambiar de tableta, nos saltaron os plomos e todo, vamos a intentar conseguir un pouco de ambiente, pechamos os ollos todos e eu leo vos o poema, vale? Entonces, a la de una, a la de dos e a la de tres. Corpo negro. Cocín o pan do ano por un tempo no roxo do teu forno incandescente. Abusamos da lei do corpo negro, da rocha e radiación en equilibrio. Impedimos que a emisión estimulada evitase o desastre ultravioleta. E tivemos que pechar o seu portelo que batendo fixo plank e terminouse. Gustouvos? Bueno, evoca un pouco o equilibrio que hai entre a radiación e a rocha, a calor, a calor do forno, que é algo que me evoca o corpo negro, e despois tamén inclúe un chiste famoso de físicos que é que ruído fai o electrón cando cai sobre o núcleo. Planck, non? Bueno, pasamos entón ao seguinte. A teoría de Planck tivo moito éxito, o que pasa é que non a crían. Incluso o propio Planck non a cría, non cría moi ben que significaba aquela H, nin entendía que a materia e o campo electromagnético intercambiasen a súa enerxía só a través de múltiplos enteiros da frecuencia multiplicada pola constante de Planck. Para aquelo era só un aparato matemático e durante unha década prácticamente conviviu ca lei de Rayleigh-Jeans que estaba equivocada, predicía unha catástrofe ultravioleta que non casaba cos datos experimentais. Pero en 1905 pasou unha cousa. Resulta que o efecto fotoeléctrico fora descuberto experimentalmente xa a finais do século XIX por un físico que se chamaba Robert Hertz. Observou que electróns son emitidos por materia cando esta é irradiada por radiación electromagnética. Podía ser luz ou rayos ultravioleta. Hoxe en día todos coñecemos o efecto fotoeléctrico. Por exemplo, cando vamos a pasar por unha porta que se abre automáticamente, ali hai unha célula fotoeléctrica. Está pasando luz, esa luz está arrancando electróns, produce unha corrente eléctrica. Cando nos poñemos no medio, esa corrente deixa de funcionar e entón eso dalle un sinal a un sistema para que abra unha porta, non? Bueno, o que sucedía era que cando había luz emitíanse partículas. Por certo, non o dixen, pero a finais do século XIX a física de partículas non existía, porque a única partícula que se descubrira fora o electrón, e fíxose tamén máis ou menos nesa época, en 1897. Así que para estar acabada a física, aquel profesor de Múnich que lle dixo a Planck, resulta que estaban pasando demasiadas cousas, non? Descubríanse partículas, outra cousa que é simultánea, pero da que non vou poder falar moito, é que se descubriu a radiatividade, que tivo tamén moita influencia, e empezaron a explicarse cousas como o espectro do corpo negro ou tamén o efecto fotoeléctrico. Bueno, teño unha applet aquí tamén do efecto fotoeléctrico, pero creo que non imos moi rápido, entón vou a pasar rápido. Entón, basicamente, o que sucede é que cando temos luz que ilumina un metal, arríncanse electróns. Aquí, se poñemos un condensador que crea un campo eléctrico, estes electróns poderíamos frealos. Hai uns electróns que teñen xusto unha enerxía máxima. E entón, esa enerxía máxima está dada por unha cantidade que un señor, que ao mellor vos soa, postulou que era proporcional á frecuencia da luz que estábamos utilizando para irradiar. Este señor, que se chamaba Albert Einstein, en 1905, era un oficial de patentes nunha cidade suiza que se chamaba Berna. En 1905 escribiu 3 artigos. Escribiu un artigo no que decía que a velocidade da luz era un absoluto no noso universo, e que, polo tanto, dous sistemas que se movían con velocidade relativa
tiñan que ter a mesma velocidade da luz. Eso chamase relatividade especial. Describiu unha cousa que chama o movimento browniano, que é como se moven partículas moi pequeniñas na superficie dun líquido. Básicamente, eso viña a decir que a materia está feita por átomos, que era algo que daquel momento non se coñecía. E o terceiro que dixo foi que, cando estamos intentando explicar o efecto fotoeléctrico e emitimos luz sobre un metal, as partículas de luz, que daquela non se sabía que podían actuar como partículas, tiñan unha enerxía que era proporcional á constante de Planck multiplicada pola frecuencia desa luz. Era a segunda vez que aparecía na historia a constante de Planck. Aquí aparece nun contexto distinto. Na explicación do espectro do corpo negro, a constante de Planck era simplemente a cantidade de enerxía que se cambiaba entre o campo electromagnético e a materia cada vez que se subía ou se baixaba un piso nese andar, nese edificio das enerxías. Aquí, Einstein facía unha cousa máis revolucionaria, era que decía que a luz contén paquetes de enerxía que teñen unha enerxía proporcional á súa frecuencia e esa enerxía proporcional a través da constante de Planck. Obviamente, isto reforzaba a hipótese de Planck, dáballe ademais outra dimensión e abría un novo campo da física. Vou facer un pequeno paréntese e facer algo que foi moi importante para o desenvolvemento da física cuántica, aínda que non foi directamente física cuántica. En 1911, este señor, que era de orixe de Nova Zelanda, que se chamaba Ernest Rutherford, traballaba en Manchester nun laboratorio e bombardeaba un papeliño de ouro con unhas partículas que daquelas se chamaban partículas alfa, seguimos chamando partículas alfa, que non se sabía o que eran. Hoxe sabemos que son núcleos de helio. Eran partículas unhas 8.000 veces máis pesadas que o electrón. Acababan de descubrirse tamén. Tamén se acababa de descubrir a radioactividade e empezaron a empregar fontes radiactivas para facer este tipo de cousas. Daquela, non había un modelo para a estrutura da materia, e o modelo que estaba máis extendido debíase ao descubridor do electrón. Fixadevos que é interesante, porque xa vimos que a influencia de Newton sobre a natureza da luz condicionou como pensaban sobre a luz durante un século. Aquí, a influencia de Thomson, que se chamaba o descubridor do electrón, sobre a estrutura da materia, como Thomson descubrir o electrón, pois resulta que influenciou, e todos creían que Thomson era o que estaba atinado en como está distribuída a materia. O modelo de Thomson era basicamente que a materia tiña a forma de un pastel de pasas no que os electróns estaban incrustados nunha especie de masa de materia. O que pasa é que, cando Rutherford bombardeou o átomo, atopouse co seguinte: un montón de partículas alfa pasaban sin ningún problema. Unha de aproximadamente cada 2.000 rebotaba e unhas cantas deflectábanse. As que máis sorprenderon a Rutherford foron estas daqui, as que rebotaban. Eran moi pouquiñas, pero para ele era como se un obús rebotase disparando contra un papel. Porque estas partículas eran ultra pesadas comparadas cos electróns. Entón, eso revelaba que o átomo tiña unha estrutura completamente diferente á que postulaba Thomson. Non era para nada un pastel de pasas. Se buscades en Google átomo, esta é a primeira figura que vos aparece. Esta é posiblemente a peor figura da historia para describir un átomo, por varias razóns. A primeira, que ten un núcleo que é prácticamente do mesmo tamaño que o propio átomo. Diríamos que o átomo é 2 veces máis grande que o núcleo. Bueno, sabemos que o núcleo é 100.000 veces máis pequeno que o tamaño do átomo, a pesar de que o núcleo contén o 99,5% da materia do átomo. O átomo, basicamente, é como a Catedral de Santiago ao núcleo, que é como un gran de sal. Pero o gran de sal contén o 99,5% da materia. O resto son os electróns pululando arredor do núcleo atómico. Outro problemilla que ten esta figura é que aquí temos órbitas pechadas e daquela xa se sabía que as órbitas pechadas non podían funcionar.
Imos ver que pasaría se eu bombardeo con partículas. Vamos a iluminar ou vamos a lanzar partículas, vamos a lanzar luz contra un átomo e vamos a utilizar o modelo de Thomson, o do pastel de pasas. Básicamente, o electrón estaría aí e a materia sería como unha especie de continuo, como unha especie de masa do pastel de pasas. E aquí teríamos unha cousa que mide que luz emite o noso átomo. E imos vendo, aquí temos pouca luz, vamos a meter un acelerón, a luz é de distintas cores, é luz natural, como a que teríamos, como que temos aquí, imos a meter un pouco de velocidade. Bueno, basicamente vedes que as nosas medidas nos van dando un único resultado. Eso non casa cos datos experimentais. Entón, se nós bombardeamos con luz un átomo que sigue o sistema o modelo de Thomson, non corresponde con un espectro atómico. Veremos agora o que é un espectro atómico con máis cuidado. O modelo clásico, no que a nosa partícula está en órbitas tipo elípticas arredor do núcleo, ten un problema, que é que cando unha carga eléctrica se move, emite enerxía, entón iría perdendo enerxía e o noso electrón caería sobre o núcleo. Así que tampouco nos vale. Vale, volvemos á nosa presentación. Que eran os espectros atómicos, que xa se coñecían desde o século XIX. Básicamente, cando observamos a luz que emite unha lámpada que está composta dun único material, dun único elemento, atópase que emite só unhas certas líneas, que se chaman líneas de emisión. Vimos que o corpo negro emite un continuo que ten un máximo nun certo valor, pero emite en todas as frecuencias, ou en todas as longitudes de onda. A longitude de onda e frecuencia son unha proporcional á inversa da outra. Sin embargo, os átomos, as lámpadas que están feitas de un material que é puro, emiten unhas certas líneas. Un espectro moi coñecido é o do hidróxeno, daquela coñecíase con moita precisión. O hidróxeno ten sobre todo tres liñas visibles, unha aquí no vermello, outra no azul e outra no violeta, xa moi próximo ao ultravioleta. É un espectro moi simpliño que se coñecía con bastante detalle. Pero tamén se coñecían todos os demais. Fixadevos a riqueza, por exemplo, do espectro de criptón, do sodio, do neón, fixadevos as líneas que aparecen. O neón é moi coñecido porque hai lámpadas incandescentes de neón. En algunhas casas aínda hai, son aqueses tubos que hai posiblemente nas casas dos avós, ahora xa nas casas novas empezan a utilizarse as lámparas LED, non? Pero, vos coñecedes algún tubo de neón? Tivechedes tubos de neón en casa? Din por aquí que sí, ao principio, espero que sí. Bueno, o espectro que mellor se coñecía era o espectro do hidróxeno. Para intentar explicar o espectro do hidróxeno, este señor daqui, que se chama Niels Bohr, que acababa de ler a súa tese en Dinamarca, era un danés, foise a Manchester a traballar con Rutherford. Sabedes quen lle pagou a beca? Carlsberg, posiblemente a mellor cervexa do mundo. Aquí en Galicia xa sei que somos máis de Estrella Galicia, pero quen lle pagou a este señor prácticamente a súa carreira científica foi Carlsberg. O gallá Estrella Galicia collese a mellor un pouco a idea, podemos trasladarlle desde aquí, de que dar diñeiro á ciencia é algo moi útil. Bueno, pois Niels Bohr, que tiña uns 21 anos, foise a Manchester a traballar con Rutherford. Realmente foise a Cambridge primeiro, a traballar con Thomson, o descubridor do electrón, non se levaron moi ben e entón pediu o traslado a Manchester para traballar con Rutherford. Rutherford, que era un físico experimental, dixo, este non é moi experimental, é máis ben teórico. Ti fai as túas cousas teóricas. Entón, Rutherford, que estaba ali, veu e dixo, bueno, pois vou facer un modelo do átomo de hidróxeno. E decidiu que no átomo de hidróxeno os electróns ocupaban órbitas fixas de enerxías dadas por esta cantidade de aquí. O momento angular, que é basicamente unha cantidade que está relacionada co xiro, ten que ser múltiplo enteiro de novo da constante de Planck partido por 2π. Así que
A enerxía dos estados ligados do hidróxeno era proporcional a unha constante que se chamaba constante de Rydberg e que Planck atopou que dependía de constantes fundamentais como a velocidade da luz, a carga do electrón e a permitividade dieléctrica do baleiro, pero tamén da constante de Planck. Así que, de algunha maneira, o espectro do hidróxeno era tamén unha manifestación da física cuántica. É dicir, cando estaba un electrón nunha órbita, a súa enerxía era proporcional a algo que dependía da constante de Planck. O modelo de Bohr foi o primeiro modelo medio serio atómico. O que pasa que tiña algúns problemas, que era por que demonio as nosas órbitas son fixas e que as fai fixas, non? El, cando chegou a Copenhague, deuse conta de que o seu modelo coincidía perfectamente co espectro do átomo de hidróxeno. Daquela había unha fórmula que se chamaba a fórmula de Balmer, que é esta fórmula de aquí, e Bohr, utilizando a súa fórmula, foi capaz de explicar a fórmula de Balmer. Por exemplo, esta línea de aquí, a línea vermella do espectro do hidróxeno, correspóndese con unha transición entre os estados 3 e 2 do átomo de hidróxeno. A liña verde, de 1486 nanómetros, correspóndese cunha transición entre o estado de n igual a 4 e o estado n igual a 2. E, finalmente, a liña violeta, que estaría aquí, e unha que non se ve prácticamente, que está casi no ultravioleta, corresponderíanse con estes estados de aquí. Isto que se chama a serie de Balmer do átomo de hidróxeno, basicamente explícase con transicións que teñen o estado final no segundo estado, na segunda órbita de Bohr do átomo de hidróxeno. Diredes vos, por que non posas que acaban no 1? Bueno, pois porque están no ultravioleta, non as vemos, son máis enerxéticas. Entón, eso chamase a serie de Lyman, e entón non se veían, se vades a un laboratorio, as que vemos a simple vista, porque os nosos ollos son detectores de luz visible, son só as da serie de Balmer. Imos volver ao noso amigo, o noso modelizador de átomos, e vámonos a pasar ao átomo de Bohr, que sería este átomo de aquí. E vámonos seguir bombardeando con luz. Ides ver que de vez en cando a luz fai que o electrón, que está en principio no estado de menor enerxía, se excite e apareza emisión. Despois desexcítase e emite nunha certa radiación. E fixadevos como se vai poboando o espectro en distintas enerxías, en distintos natómetros. Moitas son no ultravioleta, estas de aquí, perdón, os nanómetros ultravioleta teñen que ser longitudes de onda moi grandes, frecuencias pequenas, estarían por aquí, outras son no infravermello, pero unhas cantas son xa no visible. Fixadevos que a vermella é a máis frecuente, pero que tamén aparece a violeta e a azul. Entón, o átomo de Bohr era capaz de explicar o espectro do hidróxeno de maneira razoable. Bohr volveuse a Dinamarca e deronlle ali unha cátedra que lle permitiu establecer unha escola de física en Copenhague moi potente. Hoxe en día coñécese como o Instituto Niels Bohr. De feito, hasta lle deron unha casa na que viviu o resto da súa vida. Imos pasar á seguinte cousa. Para saber que a luz era unha onda, había un experimento que se fixo xa no século XIX, foi xa a primeira crise da teoría de Newton da óptica, na que, facendo pasar luz a través dunha pantalla que ten dúas fendas, obsérvase unha cousa que se chama o patrón de interferencia. Podemos ver interferencia deste tipo, por exemplo, incluso con un láser convencional, pero, bueno, non trouxen un aparatiño que tiña, que é unha pena, que fai unha demostración moi chula desto mesmo. Bueno, de todas maneiras, a luz ten este patrón de interferencia. Creo que temos aquí un pequeno vídeo de como, que pasa se en vez de luz mando partículas, electróns a través dunha dobre fenda. Estes serían electróns que pasan a través dunha dobre fenda. Que esperaríades? Que houvese interferencia ou que non? En principio, se o electrón é unha partícula, non debería de haber interferencia.
Pero, curiosamente, cando lanzamos un mogollón de electróns, empezan a verse bandas de interferencia tamén dos electróns. Ata 1905, o único que dixera que a luz se convertía como unha partícula fora Einstein. Pero un pouco despois, en 1924, este señor, este francés, Louis de Broglie, dixo que as partículas tamén se comportaban como ondas. Louis de Broglie dixo isto na defensa da súa tese. Era a súa tese de doutoramento. Entre os que estaban na tese de doutoramento había un físico francés que se chamaba Paul Langevin, que despois tamén foi famoso porque foi un gran físico, pero porque foi amante de Madame Curie. Levaron moi mal os franceses que Madame Curie, despois de quedar viúva, tuvese un amante. Había bastante machismo. Pero Paul Langevin, que estaba no tribunal de tese de Louis de Broglie, dixo: madre mía, isto é unha cousa moi forte. Como podes decir que unha partícula como o electrón se comporta como unha onda? Eu non me confésome incompetente para avaliar a túa tese. Entón, o tribunal decidiu parar a defensa da tese e mandáronlle un exemplar da tese. A quen pensades que lle mandaron? A Albert Einstein, que daquela xa se convertera nunha figura mundial da física. E xa tiña un posto de profesor na Universidade de Zúrich, no Politécnico de Zúrich. Pois, o pobre de Broglie pasouse un par de meses esperando que Einstein escribise a resposta. E Einstein dixo: isto é genial, esta é unha idea fantástica. E así, finalmente, Louis de Broglie puido ter o seu doutoramento na Sorbona. Basicamente, o que quere decir isto é que os electróns teñen ese comportamento que vos acabo de ensinar, que ao pasar por unha dobre fenda van chegando a unha pantalla e, a pesar de que sí que os vemos un por un e se comportan como corpúsculos, cando vamos tendo unha poboación suficientemente grande, aparecen bandas de interferencia. É dicir, que o electrón, de algunha maneira, non pasa por un único buraco, pasa polos dous buracos ao mesmo tempo. Aquí empeza a emerxer xa algo da idea da física cuántica e o complexo que pode ser pensar nela. Louis de Broglie explicaba entón tamén que as órbitas de Bohr, no átomo de Bohr, se podían entender como que a lonxitude de onda dos electróns na órbita era un número enteiro de 2πr, da circunferencia que nos estaba dando o radio. Entonces, basicamente, o átomo de Broglie modificaba lixeiramente o átomo de Bohr para que, aquí o teríamos, en vez de ter órbitas completamente circulares, tivésemos órbitas que fosen como ondas. Fixadevos que vamos cambiar ahora, Bohr pasamos a de Broglie, e aí temos como ondas. Non cambia sustancialmente o resultado dos espectros vai a ser o mesmo, pero o que dimos ter son ondas que a circunferencia é un número enteiro de lonxitude de ondas de cada unha desa onda correspondente. Estes señores son dous americanos, chamábanse Davison e Germer, e en Nova York fixeron o seguinte experimento. Lanzaron electróns sobre un cristal de níquel. Fixeron nunha institución privada, nos laboratorios Bell, que, por certo, deu lugar a 2 premios Nobel, polo menos que eu coñeza. Este é o do fondo de microondas. Lanzaban electróns contra un cristal e fixadevos o que pasa. Que vos parece? Esta daqui danos o efecto de interferencia dos electróns. Basicamente, Davison e Germer confirmaron a hipótese de Broglie. O electrón compórtase como unha onda. Isto foi só 3 anos despois de que de Broglie defendese a súa tese e, basicamente, deulle a de Broglie o premio Nobel
no ano seguinte, o de 1925, creo recordar. Davison e outro físico inglés, o fillo de Thomson, o descubridor do electrón, compartiron o Premio Nobel de 1937. De Broglie, equivoqueime, non era no 25, recibiu o Premio Nobel de 1929, só 5 anos despois de ler a tese. Non estuvo mal, non? Este señor daqui era profesor en Múnich e intentou facer un átomo de hidróxeno modificando o átomo de Bohr para que as trayectorias dos electróns non fosen só circunferencias, que fosen tamén tipo elíptico. Sábese que un potencial de tipo Coulomb non dá lugar a órbitas que só sexan circunferencias, timón elipses. E despois hai unha cousa da que vos quero falar que é un pouco difícil, que é que os átomos, o espectro dos átomos coñecíase con moito detalle. As liñas do hidróxeno non son liñas simples, hai un desdobramento das liñas que se chama estrutura fina. Entón, Arnold Sommerfeld intentou describir a estrutura fina dos átomos de hidróxeno, é dicir, como se desdobran esas liñas que están aquí en liñas moito máis pequeniñas. O efecto da estrutura fina nos espectros atómicos é un efecto dunha parte en 100.000. É algo así como o que afecta un cabelo humano na altura dunha persoa. É un efecto moi pequeniño, pero os físicos que eran obsesos de intentar explicar a natureza estiveron traballando duramente durante eses anos para intentar entender esa estrutura fina do átomo de hidróxeno. E non se entende a física cuántica sen as explicacións da estrutura fina do átomo de hidróxeno. Entón, estas líneas de aquí, as líneas do átomo de hidróxeno, desdóbranse en líneas máis pequeniñas que non se ven a simple vista e que tes que ter un sistema de resolución óptico moi bo, que se chaman estrutura fina. Quedadevos con iso. Estes dous señores facían a tese con Sommerfeld. Estaban en Múnich en 1920 e 1921. Eu pedinlle á inteligencia artificial que me fixese unha foto dos dous xuntos tomándose unha caña, e aquí os vedes, pois nunha Brauhausen muniquesa. Este daqui chamase Werner Heisenberg e este daqui chamase Wolfgang Pauli. Só ambos. Un pouquiño. Pois, despois de acabar as súas teses, os dous pasaron por unha cidade alemana que se chama Göttingen, ou Göttingen galego. Göttingen é unha universidade que está aquí. Xa acabara a Primeira Guerra Mundial e Alemania tiña esta forma. A zona de Prusia fora rota polo corredor de Danzig, que sabedes que deu lugar á Segunda Guerra Mundial, que se lle concedeu a Polonia, porque como Alemania perdeu e se creou o novo Estado polaco, decidiron que Polonia tiña dereito a unha saída ao mar. E rompeuse a Alemania en dúas partes, esta de aquí e esta de aquí. Göttingen vedes que está en territorio que aínda hoxe é Alemania, pero despois Alemania quedouse sin toda esta parte que está ao leste do Elba. Vale, en Göttingen estableceuse unha gran escola de físicos, porque había este señor que se chamaba Max Born. Max Born era catedrático aínda que el fixera a tese baixo a dirección dun matemático que se chamaba Carl Runge, que é moi coñecido porque hai un método para resolver ecuacións diferenciais que se chama de Runge-Kutta. Pois Carl Runge, un dos dous que fixo o método de Runge-Kutta, foi o director de tese de Max Born. En Göttingen tamén había un gran matemático que se chama David Hilbert. Había unha gran escola matemática. Entón, Max Born fixo a súa tese en matemáticas, pero despois decidiu dedicarse á física e gañou a cátedra de física teórica da Universidade de Göttingen. Bueno, pois Heisenberg, despois de acabar a súa tese, foi a traballar allí con Max Born. E na primavera de 1925 a Heisenberg deulle a alerxia. Cantos daqui sodes alérxicos? Ao pole, por exemplo. Varios, mogollón. Heisenberg era moi alérxico. Era tan alérxico que na primavera de 1925 case non podía traballar. E entón díxolle a Max Born: voume, e foise a un sitio que se chama Helgoland, que é unha pequena illa no Mar do Norte onde non hai árbores, prácticamente non hai máis que erva, e como pega moito vento, había moi pouco polen. Este é un dibuxiño de Helgoland. En Helgoland, Heisenberg decidiu que o átomo de Bohr
podía ser o principio dunha nova física. E razonou da seguinte maneira, dixo, se non observo as órbitas dos átomos, posiblemente é que non existen. Só existe aquilo que podo observar. Había unha escola filosófica daquela que se chamaba o positivismo que basicamente establecía eso. Só existe o que se pode observar. E o único que se podía observar eran as transicións entre estados. Bueno, o señor Heisenberg, entón, decidiu que, como o único que se podían observar eran as transicións entre estados, basicamente construiu unha formulación matemática na que o que aparecía na formulación era únicamente o que se podía observar. E outras cousas como a posición ou a velocidade das partículas aparecían como promedios. E esos promedios tiñan que obterse sobre certos valores que eran os estados do átomo de hidróxeno. Basicamente, iso correspondíase con unha cousa un pouco absurda, que é que cousas que nos parecen naturais, como que dous números conmuten, é dicir, que multiplicar x por p e p por x nos dé o mesmo, a propiedade conmutativa que aprendemos de pequenos en matemáticas, cando traballábamos ca mecánica que Heisenberg postulou nun artigo que publicou despois do Brand de 1925, fai 100 anos, un pouquiño máis de 100 anos, xa non se cumplen. A posición e o momento, que é o produto da velocidade pola masa de unha partícula, xa non conmutan entre sí. Basicamente, non son números, agora son matrices. Eso é o que descubriu Heisenberg. O que observamos non necesariamente se corresponde con números, sino que temos que representalo en forma de matrices. El realmente identificouno como táboas de números, pero cando chegou a Göttingen, tiña un compañeiro que estaba facendo a tese con Max Born que se chamaba Pascal Jordan, que enseguida dixo, isto xa se coñece, as táboas de números reciben o nome matemático de matrices. Así que os novos obxectos co que tiñan que traballar eran matrices e aí naceu a mecánica cuántica. Pouco despois, estes tres, Max Born, Heisenberg e Jordan, publicaron un segundo artigo formalizando un pouco máis a teoría que desenvolvera Heisenberg en Helgoland, de que aquilo que observamos non se representa xa por números, sino que ten que utilizar matrices. E o feito de que as matrices teñan propiedades matemáticas moi específicas ten consecuencias moi importantes. Unha delas é esa, o que se chama o principio de incerteza de Heisenberg, e é que non podemos medir ao mesmo tempo a posición e a velocidade de unha partícula. Porque resulta que as matrices que as representan non son cero cando as conmutamos. Este señor chamase Wolfgang Pauli e fixo outro avance importante na teoría atómica. Para intentar explicar os espectros dos átomos, deuse conta e postulou... el tamén, perdón, eso verá despois, el tamén resolveu, unha vez que Heisenberg lle deu a súa teoría, Pauli resolveu o átomo de hidróxeno co formalismo de Heisenberg. Todo isto fíxose a finais de 1925. Wolfgang Pauli, que sabedes que fora amigo de Heisenberg e estivera en Göttingen e en Múnich, convertírase en profesor na Universidade de Hamburgo, despois de pasar por Copenhague. Ao mesmo tempo, a principios de 1926, este señor daqui, que se chama Paul Dirac, fixo unha segunda formulación alternativa á de Heisenberg, utilizando unha cousa que se chaman corchetes, hoxe en día equivalente. Hoxe en día sábese que é equivalente á teoría de Heisenberg. E moi pouco despois, inda que tamén casa co ano 25, este señor daqui, que se chama Erwin Schrödinger, propuxo unha cousa que se chama a ecuación de onda de Schrödinger. Vou vos contar un pouco a historia de Schrödinger en máis detalle, porque é moi bonita. Schrödinger deu un seminario, el era profesor en Zurich, e en Zurich hai dúas universidades. Está a Universidade de Zurich e está o Instituto Politécnico de Zurich. O Instituto Politécnico de Zurich foi onde estudiou Einstein, por exemplo. E ali estaba tamén de profesor
Peter Debye, un que fora tamén estudante de doutoramento de Arnold Sommerfeld en Múnich. Como profesor da Universidade de Zurich estaba Schrödinger. E Schrödinger estaba excitadísimo ca teoría de de Broglie de que os electróns tiñan longitude de onda e recibira o volumen da tese de Broglie que acababa de publicarse en 1924. Entón, pedíronlle que dera un seminario conxunto do Politécnico de Zurich e máis da Universidade de Zurich. Bueno, pois Schrödinger preparou o seminario e empezou ali a falar de ondas, a longitude de onda do electrón e tal. Peter Debye, nun momento dado, levantou a man e dixo: vamos a ver, se falas de ondas, ten que haber unha ecuación de onda. E Schrödinger, que tiña tuberculose, de vez en cando pasábase temporadas en sanatorios ou en balnearios. Entón, el, que era un home moderno, ca súa muller, pasaban unha crise de parella e decidiu irse ás montañas dos Alpes a un lugar que se chama Arosa e pasar o Nadal ali. Pasou 3 semanas no balneario de Arosa con unha chica que non era a súa muller. Todo consentido, porque tamén parece ser que Annie tamén era bastante consentidora, entón tiña unha relación moi do século XXI, moi fluida, como destas cousas que son moito máis modernas. Bueno, a Schrödinger deulle tempo, supoño que a esquiar un pouco, a tomar baños, a atender a súa amante, esperemos que sí, pero ali desenvolveu esa idea que lle dera Peter Debye de sacar unha ecuación de ondas. Así que, en febreiro de 1926, despois de volver do seu balneario en Arosa, chegou e dixo: querías unha ecuación de onda? Pois teño unha. E esta é a ecuación de Schrödinger, que é unha ecuación que utiliza unha cousa que se chama a función de onda e que nos di que unha función varía no tempo e no espazo de acordo a estas derivadas. A ecuación de onda, hoxe sabemos, o propio Schrödinger se encargou de demostralo, que é equivalente á mecánica matricial de Heisenberg. Son maneiras distintas de ver a mesma cousa. O que pasa é que a ecuación de Schrödinger é moito máis práctica. Resolver unha ecuación diferencial é algo que os matemáticos e os físicos sabemos con moita máis potencia. Sobre todo en casos aproximados, e a vida sabedes que é dura e a maioría dos casos hai que resolvelos aproximadamente. O propio Schrödinger resolveu esta ecuación para o átomo de hidróxeno e deulle o resultado adecuado sin ter en conta a estrutura fina, que nos estamos olvidando. E entón, claro, o tipo flipou. Durante uns anos, pouco tempo, uns meses, máis ben diría eu, as formulacións matricial e esta chamase ondulatoria da mecánica cuántica confrontáronse. O propio Heisenberg decía que a ecuación de Schrödinger lle parecía unha merda, literalmente. Despois caeu do cabalo e empregouna profusamente. Mentras que Schrödinger manifestaba que a formulación de Heisenberg lle parecía un rollo. Hai bastante consenso de que a formulación de Heisenberg é bastante rollo. A ecuación de Schrödinger cambiou o mundo. Gracias a resolver a ecuación de Schrödinger, hoxe en día tedes un aparato de móvil no peto que funciona, porque un dos contextos nos que se resolve a ecuación de Schrödinger é para potenciais periódicos, por exemplo, ou para como traspasan as partículas unha barreira de potencial, o que chamou antes Manolo o efecto túnel. Como funcionan os semiconductores, por exemplo, que é o que dá lugar aos chips, e os chips funcionan gracias a que se resolveu a ecuación de Schrödinger para ese tipo de sistemas. Así que, hoxe en día, somos esclavos da ecuación de Schrödinger. O que pasa é que a ecuación de Schrödinger non a fixo para que teñades un móvil no bolso. El, pobriño, supoño que non imaginaba que íbamos a ser presos de TikTok nesta época, senón que a fixo para resolver o átomo de hidróxeno e entender a estrutura atómica. Como é o átomo de hidróxeno ou como é o átomo de Schrödinger? No átomo de Schrödinger, as posicións dos electróns xa non están definidas. O electrón ocupa nubes de probabilidade en torno ao núcleo, que ao mellor coñecedes a través da vosa clase de química, e que reciben o nome de orbitais.
Oíchedes falar dos orbitais atómicos? Pois o primeiro que obtivo orbitais atómicos foi Schrödinger en Arosa, resolvendo a súa ecuación. Básicamente son solucións a estados que teñen simetría angular e entón teñen esa forma. Fixadevos como vai cambiando cando de repente ven unha partícula da longitude de onda adecuada e se excita o noso átomo e vai dando lugar aos distintos orbitais atómicos que podedes ver. O átomo, os electróns non ocupan órbitas circulares no átomo. Os electróns, o máximo que podemos decir deles é a probabilidade de atopalos nunha zona do espazo que corresponde a ese estado enerxético do mesmo. Eso non só respondía e non só permitía predecir os estados de enerxía no átomo de hidróxeno, senón tamén a probabilidade de que un electrón pase dun estado de enerxía a outro. É dicir, con que probabilidade aparecen aquí estas liñas de aquí. Eso foi un super éxito da mecánica cuántica. Outro segundo éxito foi que empezou a explicar tamén o átomo de helio e átomos polielectrónicos, que despois falarei un pouco deles. Bueno, obviamente, naquela época, fixadevos que todo isto pasou no período de menos dun ano, entre o verán a primavera de 1925 e marzo de 1926. As tres formulacións da mecánica cuántica emerxeron, explicouse o átomo de hidróxeno e pouco despois empezaron a pasar máis cousas. A función de onda significa a probabilidade, cando a levamos ao cadrado, a probabilidade de atopar unha partícula nunha rexión do espazo. Ese é o que nos dixo Max Born o que era. E, basicamente, as solucións á ecuación de Schrödinger abriron un novo campo que se chama a físico-química. Supoño que haberá químicos aquí na sala. Acaba de marchar Inés, que é química, e que nos levamos moi ben, pero os físicos e os químicos somos un pouco como Celta e o Dépor. Tamén os físicos e os matemáticos. Levámonos ben, pero de vez en cando metémonos uns cos outros, non? Entón, aquí vou exercer eu de físico e meterme un pouco con eles. Gracias aos físicos que os químicos entenden algo, que resolveron un pouco o átomo. E agora hai moitos químicos que se nos queren apropiar da física atómica, e entón crearon este campo que se chama a física química, chamámoslle nós, e eles chamanlle a química física. Bueno, a química física necesita outro ingrediente que é debido aos físicos, que é o spin. O electrón compórtase como unha pequena brúxula. Este é unha cousa que chamo o experimento de Stern-Gerlach. Aquí hai un campo magnético e se lanzamos núcleos de plata contra un blanco, resulta que atopamos que a mitad dos núcleos van para arriba e a mitade van para baixo. Outra cousa que se observaba daquela era que se poñíamos un campo magnético a un átomo, as líneas do espectro desdobrábanse dunha certa maneira que non se entendía. Bueno, estes señores daqui, este daqui e este daqui, chamábase Uhlenbeck e Goudsmit e eran estudiantes na Universidade de Leiden, en Holanda. E postularon, a pesar de que eran moi novos, que o electrón funcionaba como unha pequena brúxula e que tiña momento angular intrínseco. Aquí hai un pequeno problema, que é que o momento angular asóciase con rotación, con xirar. E o electrón ten momento angular sen rotar, porque se rotase, a súa superficie iría a unha velocidade superior á velocidade da luz. Non é compatible co principio da física que o electrón rote sobre si mesmo. O spin, que é un momento angular intrínseco do electrón, é algo que os físicos entendemos como, basicamente, o electrón ten momento angular, pero non se corresponde con unha rotación sobre si mesmo. A Terra ten momento angular intrínseco porque xira sobre si mesma, como acabo de xirar eu, pero o electrón ten un momento angular intrínseco moi misterioso, que teríamos que entender mellor. Funciona dicindo que ten unha cantidade, que é un medio de h barra é h partido por 2pi, ou seja, que ten h partido por 4pi, a constante de Planck partido por 4pi. Gracias ao spin, podes explicar o espectro atómico.
Porque unha das cousas que ten como consecuencia o spin, que tamén é un postulado que fixo o señor Pauli, o que xa coñecemos, foi que non pode haber máis de 2 electróns que teñan os mesmos números cuánticos. Chámase o principio de exclusión. Como o spin ten 2 posicións, a un mesmo nivel enerxético podemos meterlle 2 electróns, un que vai co spin para arriba e outro que vai co spin para baixo, pero non máis de 2. Cada orbital pode ser ocupado como máximo por 2 electróns. Ou o que é o mismo, cada nivel de enerxía só 2 electróns, así que os electróns ocupan o nivel de enerxía máis baixo, 2 electróns, despois o seguinte orbital, como hai 3 orbitais que teñen a mesma enerxía, podemos meter 6 electróns, e así sucesivamente. Se non houbera principio de exclusión de Pauli, todos os electróns irían ao piso máis baixo de enerxía, e teríamos unha química completamente distinta, unha caca de química, porque realmente todo sería moito máis neutro a nivel químico, a nivel óptico tamén, por suposto. Entón, basicamente, o principio de exclusión de Pauli, que é un postulado, correspóndese con como se ordenan os electróns nun átomo. Outra cousa que tamén sucede, e que é outra maneira de ver o principio de exclusión de Pauli, é que os electróns son indistinguibles e cando cambiamos a función de onda de 2 electróns, só pode cambiar o signo, porque o seu cuadrado ten que dar o mismo resultado. Bueno, non sei como andamos de tempo, pero aquí vos vou ler outro dos poemas que fixen, porque realmente o principio de exclusión de Pauli dá lugar ao que somos hoxe. As cores das cousas son consecuencia do principio de exclusión de Pauli. O principio de exclusión de Pauli está relacionado tamén co contacto. Cando tocamos algo, os nosos electróns intentan ocupar os mesmos estados de enerxía cos electróns do material que estamos tocando e repélense con unha enerxía moi superior a que nos daría a repulsión electrostática. O sea que o contacto, tocar algo, é algo que está influenciado polo principio de exclusión de Pauli. Por exemplo, cando vos bicades, hai aí bastante principio de exclusión de Pauli, por exemplo. Entón, eu fixen un pequeno poema, que a ver se vos gusta, sobre o principio de exclusión de Pauli e como os electróns van ocupando os distintos orbitais atómicos. Pechamos os ollos outra vez? Bueno, algúns xa estades hasta cos ollos pechados todo o tempo. O feito de que os electróns, cando intentan ocupar o mesmo orbital, se repelan de maneira moi intensa, chámase forza de intercambio. Non é unha forza real, senón o feito de que non podes entrar neso. O electrón intenta ocupar un lugar que xa está ocupado e é como intentar entrar contra unha bola de billar. E os físicos chamámoslle forza de intercambio. Eu identifiquei os estados electrónicos nun átomo como pequenas caixas e hai unha canción que se chama Little Boxes, meu irmán que está na sala recordará, que é unha canción protesta dos anos 60 dunha hippie de San Francisco e entón evocoume un pouco a como ocupan os electróns esas pequenas caixas de enerxía. E di así: pequenas caixas na aba do outeiro, pequenas caixas de Pauli son, pequenas caixas na aba do outeiro, pequenas caixas todas iguais que ocupan todos, antisimétricos, en cada caixa máximo 2. E rexeitado outro que chega, produce o roce coa súa firmeza dos bicos húmidos que hoxe che dou. Gustouvos? Bueno, imos a acelerar, que senón non acabamos. Pasaron uns cantos anos e resulta que o spin non estaba na ecuación de Schrödinger. Este señor, Paul Dirac, que era un bichiño raro e que estaba en Cambridge, pero que era un fenómeno, decidiu que necesitaban dúas cousas. Bueno, realmente decidiu que necesitaban unha cousa, que era a ecuación de Schrödinger non era compatible coa relatividade. E daquela a relatividade xa estaba establecida. Einstein establecera en 1905 e despois fixo unha versión moito máis detallada e que a mezclaba ca gravitación en 1915, que é o que se chama a relatividade xeral. Pero a relatividade especial, a constancia da velocidade da luz en todos os sistemas, establecera en 1905.
E a ecuación de Rödinger non era relativista, non funcionaba ben coa relatividade. Se cambiabas de sistema, non transformaba de acordo coas leis da relatividade. A ecuación que atopara, o propio Rödinger atopou unha ecuación relativista cando foi a Arosa. O tipo deulle mogollón para ali en Arosa, Dúas ecuacións, resolveu unha, supónse que atender a amante, esquiar, en 3 semanas, a verdad que era un campeón. Pero descartou esa ecuación relativista porque non lle dáballe unha estrutura fina, pero non coincidía cos resultados experimentais. Este señor, Paul Dirac, en 1928, traballando en Cambridge, deulle 1000 voltas ás cousas e decidiu que era capaz de atopar unha ecuación relativista equivalente á ecuación de Rödinger cando se pasaba a baixas enerxías. Esa ecuación sería esta de aquí, pero implicaba que a función de onda non tivese unha única componente, sino que tivera 4 componentes. Curiosamente, esta ecuación, entón, introducía 2 cousas fundamentais. A primeira era, de maneira natural, o spin, porque as componentes dunha función de onda pódense entender como a manifestación do spin dunha partícula. E a segunda, que as 2 outras se correspondían con partículas de antimateria. Así que Dirac, en 1928, de alguna maneira, descubriu a antimateria. A cousa, a partir de aí, desenvolveuse de maneira exponencial. Pouco despois, estes señores de aquí, Fock e Hartree, resolveron a ecuación para átomos polielectrónicos, que é moito máis difícil, e resolveron entón a química dos átomos polielectrónicos. En 1932, John von Neumann deu estructura matemática a toda a mecánica cuántica e decidiu que todo aquilo que postularan Rödinger, Heisenberg, Dirac, Max Born e compañía se podía expresar en función de unha linguaxe matemática que se chama a dos espazos de Hilbert e que todo era equivalente. E, ademais diso, foi o que estableceu que cando alguén fai unha medida sobre un sistema físico, a función de onda colapsa e medidas subsecuentes xa nos van a dar sempre o mesmo resultado, que é unha cousa que ten algunhas consecuencias filosóficas das que xa non vos vou falar porque penso que imos super mal de tempo. A ecuación de Dirac explica perfectamente a estrutura fina do átomo de hidróxeno, excepto por un pequeno detalle, unha desviación tamén do orden dunha parte en 100.000 en algúns dos estados. Bueno, esa desviación atopouse que se pode explicar a través da teoría cuántica de campos. Se deu lugar a unha nova rama da física que é a teoría cuántica de campos, que é un subconxunto ou unha subdisciplina da física cuántica, pero que deu lugar á física de partículas máis detallada. Quen o explicou eso foi un físico como Richard Feynman, outro que se chamaba Tomonaga e Dyson, 3 físicos moi importantes. Bueno, con isto, máis ou menos, chego ao final, que nesta charla centreime sobre todo na física a través da física atómica, porque esta foi a motivación fundamental dos pioneiros da física cuántica. A cuántica foi creada para entender os espectros atómicos. É certo que pouco a pouco se foi ramificando a física nuclear, incluída a enerxía nuclear, a óptica, a física dos estados sólidos, coas súas propiedades de conducción, a superconductividade, propiedades magnéticas, que son as que dan lugar a que as baterías dos nosos móviles funcionen e duren tanto, a pesar de que ocupen espacios tan pequenos, a superfluidez, a física das partículas e interaccións fundamentais, a resonancia magnética nuclear e a química física, como, por exemplo, o enlace covalente. Non poderíamos entender a sociedade actual de hoxe sin a física cuántica. De feito, podedes ver que houve como 2 revolucións tecnolóxicas. A primeira estuvo asociada, por exemplo, aos avances que vos decía ao principio da charla, que eran a termodinámica e as ecuacións de Maxwell. Como se desenvolveu a luz eléctrica, os motores eléctricos, ou os motores de vapor, ou os motores de combustión. A segunda está relacionada con a revolución digital. A día de hoxe, os dispositivos digitais están todos baseados na física cuántica e non os poderíamos entender sin a física cuántica. Teño aquí uns epílogos, como nesas películas, como cando poñen ao final
fulanito siguió toda su vida, e a ver se os leo, porque non me acordo deles de memoria. Max Planck recibiu o Nobel do 18. Entregáronlle no 19 por culpa da Primeira Guerra Mundial. En 1914, Planck asinara un manifesto que se chamou Manifesto dos 93 en apoio da invasión alemania de Bélxica. Planck arrepentiuse e, cando o nazismo chegou ao poder, evitou apoialo e mediou contra a política de apartamento dos xudeus, por exemplo. O fillo de Planck foi membro da Resistencia e participou nunha tentativa de atentado contra Adolf Hitler. Foi executado. A residencia de Planck foi destruída nos bombardeos de Berlín e Planck tivo que refuxarse en Göttingen, onde morreu en 1947. En 1905, Einstein, ademais do seu traballo do efecto fotoeléctrico, publicou os traballos da explicación do momento browniano e a relatividade especial. En 1915, publicou a teoría da relatividade xeral. Calquera destes 4 fitos merecería un ou varios Nobeles. Sin embargo, Einstein só recibiu o Nobel de 1921, que se entregou en 1922, porque o de 1921 foi declarado deserto, en 1922 entregáronse 2, pola súa explicación do efecto fotoeléctrico. Nunca recibiu un premio Nobel pola teoría da relatividade. A entrega do premio Nobel fíxose en Berlín, porque a entrega inicial que se fai en Estocolmo colleuno de viaxe por Asia. En 1933, ca chegada dos nazis, emigrou a Estados Unidos, onde finou en 1955 convertido nunha figura mundial. Niels Bohr recibiu o Premio Nobel de 1922 e viviu en Copenhague, onde recibía moitos colegas. Bohr era un conversador moi tenaz. Unha vez invitou a Schrödinger, e Schrödinger tiña gripe e tiñao completamente acosado. Estaba ali ao pé da súa cama e Schrödinger con dor de cabeza. Afortunadamente, a muller de Bohr dáballe sopa para que se puidera recuperar. Coa ocupación nazi de Dinamarca, Bohr recibiu unha visita de Heisenberg, que acababa de ser nomeado director do plan nuclear da Alemania nazi, supostamente para facer unha bomba atómica nazi. A relación entre eles, que era de moita amizade, resentiuse. En 1943, Bohr foi evacuado polos aliados e apareceu en Los Álamos, onde se facía a bomba atómica de Estados Unidos. Alí actuou de consultor. Louis de Broglie recibiu o Nobel de 1929, só 5 anos despois da súa tese. Faleceu o 19 de marzo de 1987. Foi capaz de ver o campo da física cuántica evoluir completamente ata a madurez da teoría cuántica de campos. Heisenberg recibiu o Premio Nobel de 1932 en 1933, porque o de 1932 quedara vacante. O de 1933 concedeuselles conxuntamente a Schrödinger e Dirac. Foron a recibir xuntos e aquí tedes a foto no barco no que Schrödinger, Heisenberg e Dirac van acompañados da muller de Schrödinger, a nai de Dirac e a nai de Heisenberg. Eran tan novos que iban con mamá a recoger el premio Nobel. Que vos parece? E xa vedes que Schrödinger era un personaxe especial. Fixadevos xa como vestía, que superabrigo con pajarita. E Schrödinger foi o primeiro Nobel en visitar Galicia da historia. Aquí vedes a Schrödinger no Paraninfo da Universidade de Santiago dando unha charla sobre mecánica ondulatoria. Nesta foto quedou un pouco cortada, aparecería unha cruz de Santiago e unha caixa de gaseosas dada a volta. Aí estaba meu avó, según me dixo miña tía. En 1927, Max Bohr recibiu a un investigador americano en Göttingen. O seu nome, Robert Oppenheimer. Publicaron o primeiro traballo de física cuántica aplicado ás moléculas. En 1933 foi expulsado por xudeo da súa cátedra de Göttingen polos nazis. Refuxouse no Reino Unido e foi profesor en Edimburgo. Alí supervisou a outro físico alemán que se chamaba Klaus Fuchs. Fuchs uniuse ao proxecto aliado da bomba atómica e foi o espía fundamental en pasar a información á Unión Soviética. Así que Max Born
foi supervisor de 3 figuras atómicas. Heisenberg, que era o encargado da bomba atómica nazi, Oppenheimer, que foi o responsable da bomba atómica americana, e Fuchs, que foi o responsable de que os soviéticos tiveran a bomba atómica. Max Born tardou en recibir o premio Nobel, só o recibiu en 1954 pola interpretación da función de onda, que é algo fundamental na física cuántica. Dennis Hartree e Vladimir Fock, que foron os que aplicaron a función de onda para explicar os átomos polielectrónicos, para min me parece unha contribución monumental á física, nunca recibiron o premio Nobel. Algún porque morreu prematuramente, tampouco John von Neumann. Pascal Jordan foi o único dos 3 de Gotinga que non recibiu o Nobel. En 1933 uniuse ao partido nazi e isto motivou unha ruptura con Bohr, o seu supervisor. Ao remotar a súa guerra, a guerra foi deposto do seu traballo, inda que co tempo que co apoio de Heisenberg foi reintegrado á carreira académica. En 1957 uniuse á CDU e foi electo deputado. En 1930-1932, Pauli tivo unha crise terrible. Este é Oppenheimer, ao mellor coñecédelo. Este é Max Born. Max Born tivo... non o dixen. Max Born tivo unha neta que foi célebre, Olivia Newton-John, protagonista da película Gris. Aquí está Max Born ca súa filla e aquí está esa mesma filla que foi a nai de Olivia Newton-John. En 1930, Pauli tivo unha profunda crise persoal motivado polo suicidio da súa nai e o fracaso do seu matrimonio. Converteuse en paciente de Jung, unha das figuras da psicoanálise. Nas sesións que tivo Jung con Pauli, rexistráronse máis de 400 soños extremadamente complexos e simbólicos que deron lugar a un libro conxunto, a interpretación da natureza e a psique. Ca chegada da guerra, Pauli non se sentiu seguro en Zúrich e refuxouse en Estados Unidos e en Princeton. Despois volveu a Zúrich. E esa é máis ou menos a historia que vos quería contar. Aquí estaría, este é Pascal Jordan, e este sería Jung recibindo a psicoanálise, perdón, Pauli recibindo a psicoanálise de Jung feito pola inteligencia artificial. Creo que ao final vos lancei demasiada información, pero bueno, non sei se queredes preguntar algo. Ou xa nos pasamos de mogollón de tempo. Queredes preguntar algunha cousa? Bueno.